En definitiva, unha xuntanza no día de hoxe no que constatamos que as obras da estación intermodal e da intermodalidade na cidade de Pontevedra avanzan a pesar das dificultades da crise do COVID a bo ritmo, estarán rematadas este mesmo, este mesmo ano. Por lo tanto, unha boa nova, porque este mesmo ano os veciños de Pontevedra contarán con un gran complexo intermodal e con novos espacios de calidade e facendo cidade na cidade de Pontevedra. Tamén unha boa nova porque matemos activo ese investimento de 6 millóns de euros A maior parte, máis de 4 millóns de euros aportados pola Xunta de Galicia, iso significa mater, manter activos tamén os 100 traballos directos e indirectos que se garante con estas obras. En definitiva, facendo cidade e ao mesmo tempo e, recuper, e, traballando para a recuperación económica e para o fomento do emprego.